będzie ten zarządzek, ja już przed chwilę na będę komentował. Supuesto posible, trata-se de apresentar-vos para a sua discussão a proposição de lei que registramos o Grupo de Internacional de Esquerda referente à situação atual, à grave situação atual da sociedade espécie do Foro Galega. Coido que se vos entregou, que não vai se vos entregar, o texto da PNRS. Tedes o texto? Digo porque entón, en vez de ser moi, pararme moi con explicarlo, pois, sería, se tedes o texto, sería un pouco de desprecio da vosa inteligencia. Procurarei sintetizarlo. A cuestión é a seguinte, dende hai dende que desapareceron as caixas, primeiro a fusión en Nova Caixa Galiza, logo a conversión de Nova Caixa Galiza en banco, Nova Galiza Banco, o que era propiamente as caixas de aforro. O que quedaba como patrimonio das caixas era precisamente, en principio, que era a obra social, que estaba, en realidad, conectada coas dúas fundacións, as dúas caixas previas á definitiva fusión, Caixa Norte da Caixa Galiza e Caixa Nova de Córdoba. Entón, a partir dese momento, que era necesario transformar iso en fundación, unha fundación. E comenzase, hai curso dun ano, o proceso da súa transformación en fundación. E, mentras tanto, pois o que se fai é, dado que se disolve a nova Caixa Galiza, como Caixa de Aforros, ao transformarse en banco, bueno, pois entón, disolve a Xunta o Consello de Administración da nova Caixa Galiza, a finais do ano pasado. E comeza o proceso de transformación do que ten como contido a obra social, fundamentalmente, en fundación, a súa vez. Nesa situación de interinidade, constituíse unha comisión xestora. E a comisión xestora, que está aí, relacionada, trazada, ten un membro que procede do Consello de Administración de Caixa Nova, outro que procede do Consello de Administración de Caixa Galiza, por tanto, as dúas caixas inicialmente existentes, en que tiña cada unha súa obra social, son do Pilar Cibrán, por o Consello de Administración de Caixa Nova, Don Gonzalo Ortiz, antigo secretario da súa Administración de Caixa Galiza, pero que ao mesmo tempo é o director da Cámara de Comercio da Corriña, e iso ten importancia. Por terceiro lugar, Don Manuel Galdo, que é o director xeral de Planificación Financiera da Consellería de Facenda, por xeral de Galicia, Don Xurxo Navazo, o director xeral da Consellería de Facenda, e Don Pedro Otero, como xerente da Caixa de Aforro, da Nova Caixa Galicia, con voz pero sin voz. Ben, en realidade, mentras eso non se fai, mentras non se constitúe como fundación, pois entón, o que ocorre é que ainda sigue existindo formalmente a Caixa de Aforros, que era titular da obra social. Porque incluso a propia Caixa de Aforros aparece, por exemplo, a Caixa de Aforros de Galicia, Vigores e Pontevedra, aparece ainda seguindo escrita no Registro Mercantil da Coruña. É dicir, que a Caixa Antigua non deixou de existir formalmente e jurídicamente, simplemente a Xunta disolveu os seus órganos de goberno. Pero, en cambio, a Fundación Nova ainda non existe. Ben, a situación de interinidade prolongase até o día de hoxe. Que, a altura de hoxe, ainda non se fixo a formalización da Fundación, e menos ainda a configuración e nomeamento e constitución dun padroal. Está funcionando a Comisión Xestora. A Comisión Xestora ten a función simplemente de manter a situación. Non pode tomar ninguna decisión para que non ten poderes. Pero a realidade
é que a Xunta de Galicia, por unha banda, dilles, sobre todo ao persoal laboral da obra social, que xa hai meses que estiveran con nosco plantexando a problemática e nos comenzamos con iniciativas, pero que a cousa sigue ainda agora, en que eles foron bastante discretos, non queren tampouco crear unha situación de conflito aberto, ¿no?, que poda explicar a propia obra social. Bueno, pues a Xunta de Galicia que di fundamentalmente que para a configuración do Padre Obro quere buscar un consenso entre os grupos parlamentarios do Parlamento. Nós non temos noticia ninguna, non recibimos absolutamente ninguna indicación, ni directamente da Xunta de Galicia, ni do Grupo Parlamentario Popular, ni a través das órganos do Parlamento, de que se pretenda constituir un padrado para esta fundación con consenso ninguno. Que é o que pasa? Que entón estáse prolongando a situación interinidade, pero esa situación de interinidade a Comisión Sextora está tomando decisión que sobran absolutamente as súas retribucións, que, polo tanto, son ilegais e, polo tanto, nulas, e que poden dar lugar a que sexan anuladas. Mentras tanto, resulta que temos a información reservada de que se pretende levar adiante unha conformación do padroado da nova fundación que constituir a imaxe do que se fixo con Caixa Madrid, onde temos o documento do que se fixo en Caixa Madrid, onde resulta que a propia Comisión Xestora propón aos membros do padroado, por tanto, o padroado emana da Comisión Xestora, que non ten atribucións para nada, e a partir de aí o propio padroado sustituiu os membros que son baixa. Por tanto, nada de que o padroado se constitúa con participación das entidades fundadoras das caixas, que eran as que originarias titulares do que foi a obra social. A obra social é precisamente o resultado de que as caixas de aforro non eran entidades financeiras lucrativas, non eran sociedades anónimas, non eran sociedades por accións, sino que eran entidades financeiras de economía social, que é o grave da desaparición das caixas, ¿verdad? Entón, estás a procurar facer un padroado a medida de quen quere controlar sin control nin transparencia na actividade da fundación. E isto implicaría, por suposto, deixar fora as entidades fundadoras, as antigas caixas e ao propio Parlamento de Galicia. E incluso sabemos perfectamente que se encargou un informe a un coñecido escritor e abogados a nivel de Estado, que ese informe está encargado para justificar o procedimento aplicado en Caixa Madrid que acabo de explicar. Pero, por outra banda, xa hai varias ocasións en que dende a Comisión Xestora se intente expoliar o patrimonio da obra social. Fundamentalmente, un moi importante. Sabedes que existen dúas escolas de negocio, unha que era da Caixa Nova, e originalmente da Caixa, da Forma Municipal de Vigo, que pioneira neso, e outra, a Escola de Negocios da Caixa Galicia, inicialmente da Caixa da Coruña, que son precisamente os elementos da obra social que xeneran ingresos cos cales se pode financiar a obra social que non xenera ingresos, a obra social que é a prestación de servicios sociais como ben sabedes. Non vou extenderme neso. Por lo tanto, pretende ser propio, porque é un negocio e houve dous intentos de facer. E nós temos a información deses dous intentos. E os dous intentos foron parados sucesivamente, precisamente polos representantes sindicais dos traballadores da obra social, mediante escritos que dirixiron, nun caso, a propia Comisión Xestora, e, no segundo caso, ao propio presidente da Xunta de Galicia. Pero a intención continúa. E, concretamente, na segunda ocasión que se pretendía era pasar, ou seña, liquidar, pechar a Escola de Negocios da Coruña, liquidar o personal, botar o personal que es parecese sobrante, e pasar de a Escola de Negocios da Coruña a Cámara de Comercio, cuxo director xeral é membro da Comisión Xestora, do Gonzalo Ortiz. Bueno, esta é a situación. Hai máis cousas. Hai máis cousas. Por exemplo, un dos membros da Comisión Xestora, dona Pilar Cibrán, a que fora nomeada membro en calidade de antiga secretaria
do Consello de Administración de Caixa Nova dimitiu no mes de marzo. Non se deu noticia formal desa dimisión. Non se transmitiu e comunicou esa dimisión aos traballadores. Non se publicou na loga. E dende entón, por tanto, hai unha persona que está dimitida e non hai ninguna constancia formal nin formalización como é debido desa dimisión. Podemos facer as conxeturas que se queiran sobre por que esa persoa emitiu, pero a vista do que vos acabo de relatar non creo que se xa moi difícil conxeturar ou intuir as razóns por as que emitiu. Por todo isto, nos o que facemos é unha proposición de Andereina que se insta a Xunta de Galicia a que se ultime de maneira inmediata o proceso de declaración da Fundación dando remate a xa prolongada situación de interinidade coa conseguinte disolución da Comisión Xestora e elección ou constitución dun padroado. O segundo, que ese padroado inclúa como membros a representantes das antigas entidades fundadoras que son as titulares en orixe e a garantía de que non se poda acabar vendendo, dilapidando ou facendo que se queira coa obra social e co seu patrimonio. E, polo menos, dous representantes do cadro e persoal e membros tamén representantes dos grupos políticos que estamos no Parlamento. Que o que a Xunta anda andivo dicindo, polo menos aos traballadores, que pretendía facer un consenso, xa sabemos como gusta un consenso nesta casa. Que, por outra banda, entro que non teña acceso ao seu padrado ninguna persoa que teña sido membro dos Consellos de Administración das Antigas Caixas. Porque se as caixas estuveron sometidas a unha comisión de investigación, como é sabido, ainda que lle pegase un carpetazo e tiene este Parlamento, esa comisión, hai poucos días, evidentemente, non ten ninguna credibilidade que persoas que formaron parte dos Consellos de Administración desas caixas que están baixo sospeita, que están en un proceso de investigación no Parlamento, que sexan membros. Que o padrado sexa composto de persoas con capacidade profesional, por tanto, persoas de valía, de solvencia no eido da cultura, da formación, da acción social ou da economía. Que entramentos non se teña constituído o patroado, a Comisión Xestora se limite estritamente as funcións de xestión ordinaria e situación de interinidade. Para que non faga o que consta, por lo menos, ainda que non formalmente, porque non se coñece realmente a decisión da Comisión Xestora, que tome decisións que non lle incumben. Porque esas funcións e esas decisións non están legitimadas, como dixen os treinos de gais, por o mesmo. E, finalmente, que se aporte a este Parlamento as actas da Comisión Xestora para que os grupos parlamentares podan conhecer esas decisións adoptadas neste período interinidade. Nada máis e moitas gracias. Isto creo que ten unha enorme importancia e a prova que ten unha enorme importancia é que todo isto intentouse ocultar, intentase ocultar unha opacidade absoluta, unha falta absoluta de información para empezar aos únicos que están a defender a obra social das antigas caixas, que son os traballadores e traballadoras da obra social, que son os que están a defender unha vez máis, son os traballadores que defenden as empresas, neste caso unha entidade non de lucro, senón de obra social, de frente a quen tiña a obligación de precisamente defender, que son as instituciones políticas e as propias e a propia Comisión Xestora nesta situación de interinidade. Por certo, todo, moitísimas gracias por a vosa asistencia. Se queres alguna aclaración, complementaré por pedir algo. Cree que a obra das caixas ainda está... Cree que a obra das caixas ainda está en perigo, a pesar de que se iniciasen os trámites como declaración de pendente de escultura? Non, moi ben, porque eu falo baixinho... Se cree que a obra das caixas ainda está en perigo, a pesar de que se iniciasen os trámites de declaración de ben de interés cultural? Non, claro que está en perigo, non ten personalidade xurídica, non. Estamos. Si non se formaliza como fundación, non ten personalidade xurídica, non. Foi a obra social de querer titular as caixas están extintas, ainda que formalmente ainda siguen, aparecendo, por menos a de Galicia, no existe no entendido. Os órganos das caixas están disoltos.
existe un banco. Hay una comisión gestora, pero no tiene más atribuciones que el propio de la comisión gestora. Es como cuando un gobierno está en función, ¿no? Después de que se disolve a la Cámara y se convoca a elección, durante ese periodo el gobierno no puede tomar ninguna decisión, no sé si es puramente la decisión de gestión mantener o funcionamiento, por ejemplo, la administración. No puede hacer, por ejemplo, que de todas maneras a veces se falla, como se hizo al remate del último mandato de Fraga y Barney, no periodo entre la solución de las cámaras y el acceso del bipartito, en que se fija precisamente a la reasignación, a la renovación de la concesión. La ANOP, ¿verdad? ¿Recordáis? Fíjese, en ese periodo. Es absolutamente ilegal. Bueno, pues, no existe, por lo tanto, claro que está en peligro. Por eso, precisamente, el peligro es porque no dan formalización a fundación, no fan a gestión, no toman las iniciativas necesarias para configurar un padrón para constituirlo. ¿Y por qué no lo hacen? Por falta de tiempo, ¿no? Bueno, lo que estoy explicando, acabo de explicar, que está ocurriendo, los intentos, precisamente, de vender, privado, desfacer a la Escuela de Negocios, de pasarles a otras entidades, está claro por qué no se formaliza. Claro que está bien. Paco Rodríguez cuestionabos de novo as súas alianzas con forzas políticas estatais. Eu non contesto en cuño, simplemente eu quero dicir que todas as cousas vos sabedes perfectamente que foi o comportamento e a transitoria da alternativa de la esquerda dende que entrou este Parlamento respecto aos outros grupos parlamentarios. Constantemente traballamos por buscar denominados comuns, constantemente practicamos a relación de colaboración. Quien pretenda romper eso, precisamente ese es quien trabaja para romper. Pero hay alguien interesado. Primero, el Partido Popular, naturalmente. En fundios no contesto, porque ya llega los que tienen que establecer las últimas semanas, que no quiero mencionar. La semana que ve. Y que además no se desmiente. Sí. Sí, desculpe, a semana que ven comeza o debate sobre o Estado de Autonomía. Comeza, sí. Hermano, sí. ¿Qué expectativas maneja usted de cara a ese debate? Nunca me planteo expectativas para esos debates. Plantéxome o que temos nós que facer ese debate. Tampouco me fago moitas ilusións de que o señor Núñez faga cosas distintas para facer a legislatura que eu dir todo ou mentiras daña. Pero xa abren, ten a oportunidade de variar o comportamento. Eu nunca dou por descartado que os seres humanos son capaces de rectificar. Ainda que algúns parece que non, e entón, efectivamente, non só o señor Núñez.